A Liga Galega de Traiñeiras puxo o punto final co trofeo Teresa Herrera. Tirán e Chapela conquistaron a 38ª edición deste tradicional título. A derradeira fin de semana de agosto despediu unha temporada máis da Liga Galega de Traiñeiras, con Chapela e Ares como campións dos trofeos Xunta de Galicia da Liga Feminina e da Liga A. Tocaba remar no trofeo Teresa Herrera na Coruña, onde se puxo o punto final á temporada. Unha última xornada de mar, embarcacións e paixón que deixou a Tirán e Chapela como vencedores na 38ª edición desta tradicional competición. Como soe ser habitual, a Liga Feminina inaugurou a regata. Nun primeiro momento parecía que podía haber pelexa por facerse co título, pero Chapela fíxose rapidamente comando ao marcar os mellores tempos. As de Redondela venceron unha vez máis ao pechar a súa quenda en 25 minutos 23 segundos e 94 centésimas, mellorando en case 57 segundos o tempo das segundas Salgado Perillo. Cesantes completou o podio, mentres que Rianxo quedou no cuarto lugar e Cabo da Cruz no quinto. Os actuais campións do trofeo Xunta de Galicia comezaron marcando o mellor tempo, pero Tirán foi acurtando décimas para completar o percorrido en 21 minutos 19 segundos 95 centésimas, mellorando en case 3 segundos a Ares e proclamándose vencedor do trofeo Teresa Herrera. Chapela completou o podio, mentres que o mellor clasificado da comarca foi Rianxo, que quedou quinto, mentres que Urme foi oitavo e Cabo da Cruz 10º.